Veña que vamos! Moi bons días, familia! Como andades hoxe? Como amenciche? Dime a verdad, dime a verdad, como amenciche? Que eu sei que tes unhas ganas de comer a receita de hoxe. Mira, non coñezo a ninguén que lle dixera que non a este pastel de masa follada. Sí. Digocho en serio. Toda vez que fago un tipo de elaboración parecida a esta, inda que lle faga outra zaragallada que non lle faga hoxe, vale? Pero a de hoxe é unha bomba. Non me dixo nunca que non. De feito, está Paco aí detrás, está xa así. Está dicindo, fai un momento ruxíalle aí o barrijolo, dicía, e cando acabas a receita? Dame un anaco, que ainda estamos en horas de comer ou que? E ti, veña, vamos facer unha cousa. Imos empezar a falar un pouco dos ingredientes e poñemos a cociñar porque é unha receita. Bueno, así, con cousas de todos os lados, pero que ten moitísima retranca no teu padal. Xa verás como che vai gustar, con ese toque, ademais, crocante da masa follada. Un chisco de fariña para facer un bechamel maravilloso. Imos ter tamén un pouco de leite, un chisco de queixo, unha cebola, algo de manteiga, temos un ovo, temos, por suposto, a masa follada, vale, que se pode facer na casa, pero é unha movida, empezas a facer moito traballo, así que casi nestas cousas o mellor compralas. Se eres humanitas, dalle, Temos por aquí gambas vermellas argentinas, ollo piollo, temos tamén por aquí un pouco de verdura ultra conxelada, neste caso de alcachofas, e un mix de cogumelos para facer as delicias de todos. Antes de nada, imos meter a masa follada na neveira, porque isto é unha masa que xa vos dixen que anda de ollo, que como quenza vai a tomar polo saco, e imos meter tamén nosas alcachofas ultra conxeladas aquí no noso historio. Veña que vamos, Lidia! Moi bons días! Bos días, Iván. Mira como estou. Mira, que parezco Bebeto. Eu que veño parezco roqueira Bebeto cando hoxe. estaba ali o Macai. Gustaba máis Macai, que era así un pouco máis largarillo. Que tal? Como dis? Tives roqueira de todo. Veño rock and roll. É logo, pero que pasou? Que pasou hoxe? É moi cedo para andar de rock and roll, o que? Bueno, hai que virse arriba xa pola mañá. Hai que virse arriba. Unha cousa é virse arriba, pero tens que vir arriba tamén un pouco, ti. Hai que virse arriba. Mira como estou a tal. Ti tes a chupa e eu teño o folgo. Pero, mira, gústame, gústame. A verdade, unha volta, bella. Pero mirade esta rapaza como che me ven hoxe. Xa saca a lingua. Por qué? Porque ten unhas ganas de papar tamén nesta. A ver que medida a receita de hoxe. Mira o que teño por aquí. Bueno, vai che gustar, seguro. Vou facer un pastel de masa follada. Así como unha barquiña destas, onde despois metes unha zaragallada que vai ir cunha masa de bechamel, o sea, cunha base de bechamel. Pero un bechamel... espera que vamos a empezar con iso. Espera, non te me rompas. Vale, porque eu vou meter unha base de cebola tamén. E vou facer unha cousa que che vai gustar, ou polo menos eu creo que é algo que na casa non se soe facer, e igual non o biche nunca, ou ti sí, que ti andas en moitas historias, pero que vai a darlle a leite un toque diferente. E se me faz unha cousa, vou meter esta cebola. Vas ir pelando un pouquichiño... Home, que vas facer ti? Os mallados... Mira, unha cousa, vamos a deixarnos de historias. Aquí, esta señorita, ademais de saber moitísimo de nutrición, machuca como ninguén. Ahora, pero peladora de gambas argentinas vermellas, de lagostinos de calquer cousa. Pero rápido para comer rápido, sabes? Cando é no Nadal, este tipo de situacións, teño que ir rápida para que non me quiten da bandexa, claro. Supervivencia! Home, claro. Dunha mesa chea de xente, verdad? Hai que ser a máis rápida. Home, digo eu. Eso é verdade, Sabes o que me pasa a mí moitas veces? Eu, como son bo comedor, dame un pouco igual, pero pásame que empezo a falar tanto que moitas veces debullan todo o que está así de primeiro prato e xa non collín, Pero despois collo outra cousa, eu tampouco... Non teño vergonza ninguna, E eche dicir eu, sabes eso da vergoña do galego, de non deixar... Non debo de ser galega, vergoña para deixar comida ninguna. Eu tampouco teño vergonza ninguna, porque estou aquí recordando unha vez nunha casa que non sexa a miña, vale? E que non hai comida xa ou que non queda comida, eu levántome, vou á neveira, abro con unha tallada de queixo como se fora a miña casa, Nunca fun destes de... Home, se nunca fun a unha casa, estou falando... Home, mellor preguntar primeiro, Eu se vou a túa casa e me posas ali e deixame ali e tal, se me entra a fame, métome na neveira, Non che vou preguntar, home, entendo que na neveira non vas ter nada que non poda ver eu, non? Ou que jardas a neveira, ti? Home, pero igual está agarrado para outra Que persoa, jardas na preguntamos neveira primeiro. para preguntar, Lidia? Bueno, pois mira, hoxe unha mostra de...
de ouriños. O sea que igual te confundes, e colles o bote que non é. Pois é moito mellor preguntar. Normalmente non acostumo a deixar esas historias no frigo, non sino por nada. Imagínate que collo un pouco, pensando que un pouco de viño branco, un pouco tal, e molla poñeta co cacho de queixo. Cala, xa me Mira, isto como unha persoa que escoitei unha vez que estivo comendo, utilizando aceite nunha casa, non? Non sabía que era o aceite utilizado. Vale, sí. Estaba nunha garrafa pensando aceite de oliva, estupendo, mira, para as tostadas, para tal, e era aceite usado, pois hai que contar primeiro. Escoitase, moitas veces pasábame a min, eu cando era pequeno tiña así, xa tiña olfato así medio desarrollado. Non tiña tanto nariz, que isto creceu así como xa fai uns anos pa aquí, pero tiña unha narita, e miña nai cando facía unhas, imagínate, unhas luriñas ou cualquier cousa, fritía tal, e guardaba un pouco dese aceite ou tal, eu sabía que eso fixo peixe, mamata. Home, se o tipo abre e tal, igual era un aceite ben limpo, tampouco pasaba nada, ou que? Pero bueno. Para tomar así en cru igual un pouco raro. Sí, se tomas en cru ten un pouco de sabor, pero igual tamén é como unha... Moitas veces non facemos unha vinagreta para darlle sabor ao aceite, pois vai ser unha vinagreta natural. A mí non creo que ti fixera ninguna cousa rara que o aceite estivera moi estragado, non me... Así que sei máis ou menos como cociña xa e como faz. Mirad o que estou facendo aquí. Moitas veces... a nosa bechamel tal, facémola cunha base simplemente pois de fariña, manteiga ou cunha graxa que pode ser perfectamente o aceite, e moitas veces non lle botamos nada máis, vale, ese leite e facémola, pero a min encántame cando lle botamos un poquinho de ceboliña polo medio, sabes, como tal, como se facemos unhas masas de croquetas, que miña nai toda a vida facía a masa de croquetas, de xamón, de polo, de peixe, de calquer cousa, de gambas vermellas, por exemplo, tal, facías perfectamente, pero sempre lle botaba ese pouquiño de cebola ao rustrido, así que eu o que vou facer tamén é comezar rustrindo un pouco de cebola para meterlle, así que vamos a darlle un chisco de lume e tirar pa diante. Mirade que hoxe, ademais, estamos empregando cousas que tamén lle gustan moito a Lidia, que é esas verduriñas que hoxe temos. Cogumelos, que non é unha verdura, pero temos esas alcachofas. Pero nutricionalmente falamos de que era moi parecido, verdad? Pinga de aceite en ambos os lados, vale? Nas dúas potiñas. Perfecto. É un chisco tamén de lume para que se vayan poñendo. Vamos a poñer, eso sí, ti dereitiña aí, e ti por aquí, para meter a cebola. Te estaba contando un pouco eso, que ademais de que ten un pouco de todo, que vai tal, leva tamén as alcachofas. E por que estou falando das alcachofas? A veces non estamos en tempada. E esa verdura ultraconxelada tamén nos vale un pouco para facer das nosas e empregar pois alcachofas cando non estamos en tempada. É que moitísima xente non sabe limpar as alcachofas. Aquí en Galicia atópome que non hai cultura de empregalas. É que non é sinxelo. Se che digo a verdade, e despois vou che dicir unha cousa que me pasa a min ca tal. Eu amor-odio, teño un pouco. Porque a alcachofa é boa, non pasa nada, limpas e gustache, pero como sexa un pouco mal, empezas a limpar e quédache en nada. É dicir, máis da metade. Máis da metade, que eso tal. E parece que non rinde. Compras, non é barata, o sea, xa é unha tal que está, e ten que ser lustrosa, ben petriña e tal. De feito é unha flor, vale? En realidade é tal. Poucas veces comemos flores, nós, tal, pois eso é unha flor. Pero sí que é o que che digo, se é boa, vamos tirando millas, pero como sexa un pouco mala, as follas que quitas do primeiro, o corazón, os pistilos, a non sei que tal, e queda unha cousiña que di a xente, non me merece a pena. E moitas veces embotadas, ultracongeladas, xa limpas e tal, diste, mira, pa diante, que así unha forma de comelas tamén, non? Sí, en conserva ultracongeladas preservan o valor nutricional igualmente. Vale, isto é unha cousa que me gusta dicirlle a xente, vale? Que o valor nutricional, que moitas veces estamos falando, e por eso tamén está Lidia aquí, vale? Para severar e para confirmar que non son un tolo que digo cousas raras, é que conservan ese valor nutricional, sobre todo se están feitas tal. E como dicimos sempre, que nese etiquetado directamente veña o que é, non que non teña outras cousas, porque a veces pode ser que algún produto veña masa de alcachofa tal, e veña un 5% de alcachofa, entón eso tamén pode pasar, non? Vale, eso tamén pode pasar. Lembro unha crema de bogavante que non leva bogavante. Claro, eso, exactamente iso. Vale, mirade por aquí. Vamos rustrindo unha ceboliña como a case sempre. Miudiña, que nos gusta tal, queremos que poche ben, un ratiño, non vamos a darlle tal, porque despois isto vai seguir cocendo. É porque despois ainda vai ir toda a elaboración un chisco a onde? Ao forno, vale? Que quenzaremos despois. Entón, como mira, como xa vos dixen que Lidia é capaz de debullar esta historia mentras eu limpo unha cebola e mayonela, imos meter todas as casquiñas por aquí tamén, neste aceitiño que xa está medio quente. Ides flipar co que imos facer aquí. Non o está desesperando, xa veredes. Dame un segundiño eso, sen problema, porque o aceite xa me empeza a darlle miolada. Este bigotiño, fora. Mirad, ese aceite que está
quecido xa de todo, mirade, pa dentro. Aquí, rustrida de toda a vida, vale? Non nos pasamos moito, simplemente queremos que todo esa chuchada das cabezas, moitas veces, mira, cas de pau, vale? A mí encántame. Moitas gracias, señorita. Aí estamos. Oh, pois tes rock and roll, sí, señor, tes rock and roll diante de... E facemos o seguinte, vamos machacando un pouco, mirade que eu estou collendo, a ver se podes, dende arriba, compañeiros, podemos ver esta historia. Vamos, eu fago así, mira. O veciño que outro día estaba facendo un ruido moi raro, ás 3:15 da mañá, sabes perfectamente de que estou a falar? Pois o veciño, ese eu chucháballe un pouco tamén na cabeza, así, como lle pago eu a estos historiantes, mirade. Así che me gusta. Que facemos con esta tal? Intentar que eses primeiros zumes vayan pois saindo o noso fondo da nosa pota, cando está ben tal, non te me saltes, todo ben feito, ben quecido, ben posto, o que facemos é botar a leite. Collemo leite. Aquí ven... Ai, non esperabas isto. Ok. A infusión de leite con gambós, con os casgambas vermellas argentinas. Xa che digo eu que non o esperabas, no? Mira esa cebola que se está a rustrir, baixamos un pouco de lume, perfecto. E aquí, con todo este calor, mirade, pa dentro, moito me gusta a xente esta, cando vas un garito así medio guapo, ten o lito. Hai algún que ainda se leva o lito por aquí. Quere usted probar el vino? Mira como lle facemos. Molla palleta aí, home. Eu creo que Dosinda agora mesmo está cortocircuitando. Molla palleta aí. Vendo que lle botas leite ás cabezas dos gambóns. Xa veredes por qué. A ver, vamos a utilizar o miolo nós, porque isto é importante. Que estamos a facer? Cando facemos un bechamel así un pouco divertido, un pouco tal, moitas veces, para que non faga gromos, nin faga ninguna historia rara, o que facemos é quentar o leite, non? Nós hoxe temos unhas cabezas de lagostino e queremos que ese leite este no seu sitio. Ben, ese leite ten que estar quente. Por que non aproveito un pouco esas cabezas e todo ese sabor para infusionar un chisquiño ese leite que colla un pouco de colorciño, así xa alaranxado, e con este propio leite facer o noso bechamel. Claro, é o sabor que está aí. Mirade que xa... Mira que cor está collendo xa. Bueno, ao final mate como a nata, que si que a nata o mellor parece que é máis cociñar, verdad? máis frecuentemente. Bueno, pois exactamente isto é o que estou a facer. Así que quero que ferva un segundiño de nada, vamos tapar e apagar directamente, porque despois imos empezar a metelo aquí. Xa veredes que cousa tan sinxela. Falando de leite, sabes que Dime. moita xente pensa que o leite produce mucosidade ou asma, ou que empeora o asma? Guai, aí vasme tal. Eu teño lido eso e non é así. No, porque non eu teño, é en serio que teño. Sabes por que eu pensei moitas veces? Porque unha vez que o lín, vale, unha vez que o lín, déixame a manteiga, porfa, antes de nada. E déixame tamén a fariña, porque así xa empezou a facer as cousas mentre estamos a falar. Claro, eso, é o que non se nos mova, daí. Mirade, importante, vamos a meter un pouco de manteiga para esta historia, e así agora comento eso, porque eu teño unha anécdota un pouco con eso tamén. Uns chinquiños de manteiga para aquí, esa cebola xa colleu un pouco de cor, como xa puxemos un pouco de aceite, non lle botamos toda a manteiga, unha pouquiña igual po molde, despois isto chégame, vale, así máis ou menos. Eu vou un pouco a ollo, xa sabedes isto como vai, E aquí directamente vou botar a fariña, e así sigo falando con Lidia. Sabes o que me pasa a min? Que cando leín fixen verdad o que lín na miña cabeza, fixen verdad, mira o que estou a dicir. Porque é verdad que cando tomo leite ou nata parece que me queda unha baba máis espesa. E dixen, tate, pois igual, é verdad. A ver, contame entón. Sí, eso da baba espesa é certo, pero non ten nada que ver ca mucosidade. Mucosidade. Vale, pois entonces es que interésame de verdad. Sí, de feito, hai estudos feitos con placebo, ¿no? Vese que non hai diferenzas entre os que consumen lácteos e os que consumían o placebo. Pero sí que é verdade que aquelas persoas que pensaban que o leite producía mucosidade eran máis propensas a decir que lles aumentaba a mucosidade en ambos grupos, tanto no placebo como no grupo que tomaba leite. Claro. Sí que é verdade que hai unha sustancia que contida no leite, hai algúns tipos de proteínas que poden producir reaccións alérxicas. E hai dous tipos de alerxias á proteína do leite. Non falamos da lactosa, estamos falando de outra cousa. Vale, que a lactosa é o azúcar do leite, non a proteína, que sea a lactasa, entendo, non que lle chaman, o que a proteína do leite chamase lactasa. No, caseína, hai proteínas do solo, as que se toman en batidos para o xinasio, por exemplo. Vale.
O soro mítico que vai... Vale, perfecto. Bueno, pois as proteínas do leite poden causar reaccións alérxicas, non? Hai dos tipos de reaccións, as máis graves que son inmediatas e hai outro tipo de reaccións tardías que se chaman as alerxias non mediadas que producen máis sintomatoloxía digestiva. Vale. Entonces, os síntomas das alerxias mediadas son moi semellantes ás da asma moitas veces, porque son síntomas respiratorios moitas veces. Vale. Hai moita xente que pode ter unha alerxia á proteína do leite sen diagnosticar. Vale. E pode ser que esté respirando mal, pero non tiene nada que ver ca mucosidade que estamos a falar, vale? Perfecto. Claro, entón, o leite non aumenta a mucosidade, polo tanto, si temos o cativo que está pasando unha infección respiratoria, non hai que quitarlle o leite, que eu vexo que aínda se fan ese tipo de cousas. Vale, entendo tal. Pois mira, cousas que imos aprendendo, de feito, mirade como é a cachola, porque eu fixen verdad unha cousa, sen decir, pum, porque relacionas tamén, non? A historia, se non vos pasa a vos que botedes un grolo de leite e queda así como a boquita, de feito, cando tomas picante, cando tomas picante, o que queremos é botar un pouco de leite para diante ou tal, os mexicanos e tal, fanno moito, porque directamente eso faiche esa barra e protexe dese picante, non? Dese desazón. Mirad o que temos aquí. Agora, a cebola perfecta. Aquí, esa leite... mirade, ese leite, mira. Como está xa collendo das súas e o que facemos. Como simplemente queríamos dar ese sabor e xa ferveu, apagamos aquí e imos facer o seguinte. Mira, con este paniño que teño por aquí, veño pa aquí. Cuidado con estas, mira, estas potas están increíbles, pero cuidado con collelas como non é, Xa provei. No, cuidado con problemas como non é. Xa me pasou. Vale, cebola, como podedes ver, rustridiña, vale? Que isto gústame. E agora, dun chimpo, dun volco, tiramos a fariña, vale? Por qué? Acordamos sempre que a fariña temos que cocela como un minuto antes de empezar a botar ese tal. Mira a ver se teño un coador por aí, porfa. E vou coller esta, sí, verdad? Que é este? Un coador, exactamente, porque xa vou empezar dentro dun segundiño, vou deixar estes aparellos por aquí para ter todo no seu sitio. E agora, como a case sempre, toca facer un bechamel. E todo o mundo creo que sabe como se fai un bechamel, vale? Hai que cocer esa fariña, mirade, fariña que dá bondo, se precisamos un pouco máis. Mira, moitas veces pode pasar que eu non me quero pasar co aceite, vale? E de repente, mira, fame así como unhas miguiñas, un chisco máis de aceite para cocer eso. Un chisco máis de manteiga tamén, pero gústame facer esas proporcións. Recordades, moitas veces cando facemos, por exemplo, unhas croquetas, sí ou que? Que nos pasa? Pois que queremos unha bechamel que este ben espesa, non? Eu hoxe quero que sexa ben espesa porque vai para un pastel. Pero se non fose así, hai veces que chaman bechamel lixeira. Pois leva menos concentración de fariña e de graxa. A graxa e a fariña deben ir parellas, vale? Mirade que aquí seguimos sen ter todo o que nos interesa ter de graxa. Por lo tanto, hai que botar un poquichiño máis para todo ese cañonazo de fariña que tiña aí, vale? Que é importante. Veña, aí, aquí, ahora xa empeza a coller un pouco de cor. Mirad agora, porque se vemos que fai un pouco de terra tampouco nos interesa que non este mollada. Precisamos directamente, senón vai quedar como un bloque, vale? Que é importante. Cando facemos, moitas veces dice, por cada litro de leite, 100 gramos de graxa e 100 gramos de fariña. Eso para unha moi trabada. Que queremos trabar menos? 90. Trabar un pouco menos? 80 gramos de cada litro. E imos baixando ata tal. De feito, o truco destas novas... Un chisco máis, vale? O truco destas novas croquetas que son como moi liquidiñas, que nos gustan a todos cando rompen e tal, é buscar o momento mínimo de fariña para que sexa moi tal, pero que podas un pouco máis manexalas, non? Veña, pois agora sí, con esa fariña perfectamente posta, ides ver, vou coller unhas varillas, eso sí, vou coller unhas varillas, porque senón isto vai ser dar. Xa ides ver como rapidamente o que fai a nosa bechamel é trabar. Facemos isto, sacamos a nosa tapiña, ese leite con cheiro a que? A lagostino, mirade. Pa dentro rapidamente, isto vai callar, xa veredes como colla fariña, vou precisar ben de líquido rapidamente para empezar a meterlle un chisquiño máis e seguimos tranquilamente remexendo. Cuidado, se queda algún bigotiño destes, non yo pos. Vale, e aquí, tranquilamente, empezamos a seguir cocendo. Mais ou menos un 10 minutos, vale? Mirade, ven aquí, mira ese cheiro. Mira como se pon ese cheiro, como tal. E se empezas a... Eso sí, non che mandei ti machucas, pero eu dorlle a varilla que mete medo tamén. Para que? Para que todo isto quede cunha textura que, inda que por ahora é moi grosa, vale? Moi grosa, mirade como está, pero xa empeza a quedar como medio lisa, medio bonita. Así que o meu traballo agora que é seguir botando deste leite
chulo e guapo deste leite que ten sabor por todas partes e seguir cocendo. 10 minutiños, vale? Mais ou menos para nun chisquilichasqui acabar de facer un pastelazo con masa follada e unha zaragallada que non pensabas ti na túa vida. Veña, vémonos agora! Pois veña que toca encender o forno, vamos aló. Función de cocción, arriba e embaixo. Non lle poñades aire hoxe, o convencional como lle chamo eu. Por aquí, 200 grados, vale, sen problema ningún. E vamos que tiramos. Vai ser uns 20 minutos. E agora espera aí, musculitos, espera. Que hai que coller tanto a masa, para empezar a traballar, como a isto. Veña que vamos. Veña que imos facer todas as cousas agora nun 3 segundos. Pim, pam, pim, pam. Mirade. O que facemos é o seguinte, temos a masa por aquí, perfectamente, isto que imos xa a coller un cunquiño chulo para facer, porque todas non fan falla, vale? Así que facemos unha cousa tal que así, mirade, abrimos un chisquiño, collemos as nosas alcachofiñas ben bonitas, mirade, ai, é suficiente aí con as poucas. A nosa troleada de sempre, quitamos un pouco de aire, sempre teño gomiñas por aquí, por exemplo, e metémoslle unha doble volta. Epa, isto como os chichos das rapazas, non? Eu teño unha irmá e a veces miña nai dicía, hai que peiteala, e mira o que facemos tamén. Collemos xa directamente isto, vamos a coller unha aquí, para que se nos... Vas a botar as congeladas? Sabes que nunca me... Vou botar as congeladas xa, sí. Sabes que nunca me gustaron estes, nunca me levei ben cos trebellos estes. Nunca na vida me levei ben, nunca. Sempre empezo a barallar con unha cousa con outra, veña, masiña pa aí e así. Levo todo isto pa outro lado outra vez. Veña, metémola a masiña que nos sobra por aquí, isto, pa outra elaboración, pa calquer rustridiño rápido e chisqueamos. Mirade, como está a historia, Lidia? Aquí, lume pa este wok. Por qué? Porque temos que facer xa rápido os nosos lagostinos, neste caso, as nosas gambas vermellas argentinas. Tamén isto, mira, iba a dicir, a ver se o abres ti para que non facer o pailaroco. Pois non, Pero mira, si se fai o pailaroco non pasa nada. Mira, non somos especialistas en todo. Mira como vai, veña, home. Por certo, aquí hai diferentes variedades de cogomelo. Hai diferentes variedades, é unha cousa que me gusta moito, porque tes calquer día un guiso, queres darlle un toque diferente, colles uns cogumelos, metes aí pa diante e tamén tiras. Con isto, ben posto, e con isto, mirade, que non deixei de remexer, e mira que boa bechamel teño, E que olorciño con esas cabeciñas que lle metimos, mirade. Oh, que maravilla, aquí, chisco de aceite. Isto vai ser un plis-plas, ahora es como montamos todo, chisco de aceitiño. Para aí, empecemos que queza un pouco, metemos isto e facémolo todo xunto. Pa. Unha boa zaragallada. Para que? Para despois unir con o noso bechamel e ter todo máis ou menos. Vale? Estou a pensar, moitas veces, igual era para botarlle un chisquiño de tomate e todo para que quedara, pero como despois isto colorea un montón con ese aceite e tal, vai quedar como medio vermella, xa que xa non lle boto nada. Tío, que podes facer é, por favor, ir... relando un pouco de queixo, sí, por favor. Isto para min, viña, isto para min, porque vou poñerme rapidamente, mentras salteo eso, a montar tamén a miña masa. Mirade, empezamos cos alcachofiños ultra congelados. Pa dentro, veña. Que as alcachofas teñen un componente hepatoprotector, é dicir, protector do fígado, a finarina. Sóname por as movidas estas moitas veces dos suplementos para o fígado graso, por non sei que che pon, non sei que da alcachofa, de cardo mariano, non? É justamente este componente. Axuda ademais a digerir as graxas. Por lo tanto, temos unha comida rica en graxas como esta, porque a masa follada pois leva xa unha porcentaxe de graxa alta, temos a bechamel, pois pode ser interesante eso, o sea, que a alcachofa valería tamén para contrarrestar un pouco... Axudar a digestión. Axudar a digestión, vale. Mirade, que isto, como veñen así, en un par de minutiños xa empezan a coller o seu acor. Viches como vai? Chisco de sal, como a casa sempre, mirade, e agora, o que fago eu... Así ou máis? Un pouquiño máis, un pouco de máis, nada máis, veña. Cogumelos! Pa dentro tamén, se sobra algún, vou no chapar eu, xa veredes. Isto, ímolo tirando, e xunto con isto, lume forte, como vos dicía, seguimos salteando perfectamente. A min, o cogumelo gustame máis ou menos que tes que xa o dixe máis dunha vez, o sea, que este así no seu punto guapo. E ademais, como isto vai ir ao forno aínda, non vos preocupedes, exactamente igual que os nosos
Lagostinos non, nas gambas. Mira, moito tal, gambas vermellas, só que hoxe temos hoxe. Veña, perfecto, aquí postos. Vamos a meterlle unha boa vareada, que se empece a seguir facendo. Un chisco de nada de aceite. Mirade que zaragallada estamos a facer para meterlle... Isto mete medo. A mí xa me vale así solo. Home, claro, que vale así solo, perfectamente. E agora o que fago eu é estender este rapidamente, porque senón, se o saco rápido e despois non vai pa diante, malo vai. Mira, abrimos así, veñen bastante colocadiños xa. Por eso digo que son unhas opcións perfectas moitas veces para traballar con eles. Eu, un pouco de calorciño, camiñas máis rápido e pa dentro. Mirade, cousa sinxela que lle vamos a facer. Pa dentro, facemos a forma, imos meter a zaragallada inteira por aí. Mirade, isto así, así e así. Maravilloso, maravilloso. Es que falaba antes co tema do leite, da alerxa do leite. Sí. Hai dous tipos de alerxa á proteína do leite. Hai un que é o máis perigoso, que dá unha reacción inmediata, ¿no? Que é o que se pode confundir con os síntomas respiratorios, que pode ser moi grave, producindo, nos casos de anafilaxia, producir a morte. Sí. Por iso que a contaminación cruzada hai que ter moito cuidado, incluso nas cafeterías, de non quentar o leite no mesmo, non? O leite vegetal co leite normal. Vale, o sea, porque é importante na hostelería. No, macho, que a veces esas cousas un non ten na cabeza, pero claro, hasta o propio pitorro con esa poupa... Si quentamos o leite vegetal no mesmo pitorro co que estamos quentando o leite de vaca, pois pode producir esa reacción. Despois temos outro tipo de alerxa que se chama non mediada, que é unha reacción retardada que pode se producir horas, incluso días despois do contacto coa proteína do leite, pero é menos grave e produce normalmente pois cólicos, refluxo, vómitos, no? É moi típico no primeiro ano de vida nos bebés. Moitos bebés que teñen vómitos e refluxo teñen que ver ca proteína do leite, non? Que é o que toman os bebés é ao do bibe, ou se a nai inxire pois lácteos a través do leite materno. Maravilloso esta información tamén, e nos que temos que acabar xa con esta historia, o que imos facer rapidamente, e mirad o que é. Temos montado este historiete, esta masa, casi para pequenos, Mira, pois aí é como que non quera cousa. E o que podes facer directamente, porque moitas veces, que fago, como tal? Mira, collemos un pouquichiño desta zaragallada. Acordamos isto antes de nada, mirade. Isto que máis me gusta a mí. Un buratiño, sen nada máis, vale? Metemos e empezamos un pouco con esa zaragallada, vale? Que, como vos dicía antes, vou deixar unha pouquiña tamén, tranquilamente, para despois decorar por riba. Non ten aí un pouquiño de caldo, ese caldiño se me colle, que son os xuguiños todos. Mirade isto. E aí hai shiitakes, portobelos, ximejis, non? Estes que son así alongados como ximejis, non? Hai un pouco de todo, Cólleme un cunco laranxa, un chismiño laranxa dese, rapidamente. E mirade, nós simplemente collemos isto que ainda queima un pouco, vale? E empezamos a traballar, vale? Con ese bechamel por riba, aí che vai. Así que o que vou facer é encher isto maravillosamente ben, unha capiña máis, casi como se foras unha lasaña, non? Que vas metendo así unha cousa e outra. Mirade que cousa tan xinxela para despois meter no forno, vale? E acabar de apañar todo. Mirade, con unha lingüiña por aquí, imos facendo así, Ben de bechamel con sabor a todo, Por favor, ben de bechamel. Moitas veces hai xente que poderías zaragallear e xuntar todo xupá, pois non pasa nada. Eu fago así, vou metendo. Mirade que despois, unha cousa importante vai ser, mirad, outro pouco. Unha cousa importante é despois meter os bordes un pouco para dentro, vale? Así que, nada, deixademe aquí, acabando de colocar isto en un chisquilichasqui, metémolo no forno e empezamos a zampar. Hoxe cociñamos masa de follado salgado de gambas vermellas arxentinas, cogomelos e alcachofas. Comezamos picando a cebola para rustrir cun chisco de aceite, ao mesmo tempo que noutra tarteira engadimos as cabezas e as cascas de gambas vermellas, tostando uns minutos para de seguido verter o leite e infusionar. Agora incorporamos a nosa cebola, os anacos de manteiga, remexendo ata que se funda para engadir a fariña, cociñar un par de minutos e ir botando o leite xa infusionado aos poucos ata conseguir o bechamel perfecto. Mentres nun wok salteamos as alcachofas conxeladas, os cogomelos e as gambas vermellas para pasar a nosa masa follada cunha capa de bechamel por riba e outra capa do salteado xunto cun pouco de queixo relado. Untamos con ovo os bordes da nosa masa, enfornamos ata o punto desexado e chama a familia que comeza a papatoria. Ai, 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 ai!
Madre mía, mira, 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 mira como gira. Ta, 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 ta. Oiche. Como queres que probe isto, Xeri? Eu non sei, é un canapé un pouco grande, un XXL, pero a mí justo me ven, está todo uno mirando así. Ti escoita, fai o que che digo, uns cogumelos, unhas gambas vermellas argentinas, unhas alcachofas, unha boa bechamel infusionada, e esa masa follada, e tes un pastelón XXL que mete medo. O pastelón non está che bo. Auriño!